excursión truncada. Non hai moito tempo, os rebuldeiros de Pazos tiñan programada unha visita ao castelo de San Felipe. Como en todas as excursións, contratouse un bus para chegar ata ali. Durante o traxecto, os rebuldeiros ian cantando Leo roupa da casa de San Xoán. hasta que uns minutos antes de chegar picouse unha roda de autobús e tiveron que parar. Unha vez amañada, os rebuldeiros ian continuar co seu viaxe, pero cando foi o momento de comprobar se estaban todos, faltaba un. Jesús, Jesús, onde estás? Berraban todos os rebuldeiros, pero ao non ter resposta, decidiron ir buscalo. Caminaron un tempo para ata que que farai esa cabana tan illada? Pois eso estará dentro, imos controlado. Cando se asomaron por unha das friestras, non podían crelo. Jesús estaba atado cos ollos pechados na metade da cabana o seu carón. Estaban os 4 vilas máis temidas da comarca de Ferrolterra, Sorbitol, Sequía, Perefón e Pantallo. Entenderon que foron rapado por Pantallo, por Xoana Consola no bus. Rapidamente, as rebuldeiras organizáronse para salvarlo. O equipo ITS íanse a encargar de distraer a sequía. Para iso colocaron un rastro de botellas casi baleiras de agua para que esta seguise. O equipo Amor decidiu trener a Perizón, formando unha silueta de oso perezoso, ramas e follas. Unha vez que Perazón piso Seliota, corriendo cara a él. O equipo Enigma colocou un rostro de consolar para que Pantallo se despistase e fose clasera. O equipo Nadal foi o encargado de entreter a Sorbitón, deixando froita polo bosque para que este, co seu bastón, convertera froitas en larpeiradas. Plan en marcha. A continuación, petaron na porta e as támparas funcionaron. Mentras que os vigilantes estaban entretidos, os rebuldeiros salvaron a Jesús. Xa de volta no autobús, todos san ser salvos, chegaron ao cole de Pazos, pero ao entrar no patio Continuará.